Benvidos. Hoxe comenzamos un novo programa deportivo, Citius Altius Fortius, unha locución latina que significa máis rápido, máis alto e máis forte. Frase pronunciada por o barón Pierre de Coubertin na inauguración dos primeiros Xogos Olímpicos da Idade Moderna no ano 1896 en Atenas e que simboliza unha parte moi importante da filosofía do atletismo. Citius Altius Fortius fará un especial seguimento aos atletas e clubes galegos, tanto nos campeonatos nacionais e autonómicos como nas ligas de clubes, pero tamén estaremos presentes nas principais carreiras populares galegas. Sen máis, damos paso ao sumario. O Campeonato de Veteranos en Pista Cuberta celebrado no Pazo dos Deportes da Coruña permitiu comprobar como este colectivo aumenta non só o seu nivel cuantitativo, sino tamén a calidade dos seus rexistros. A meirande parte dos participantes batiron as súas marcas. Entre todos eles destacou o novo récord de España acadado por Emilia Mesa en V55 no lanzamento de peso ou enviar o artefacto de 3 kilos hasta os 11,05 metros, mellorando a súa propia plusmarca nacional que tiña en 10,97 desde o ano 2009. A nova plusmarquista española valoraba a súa actuación na Coruña deste xeito. En el campeonato gallego, en el lanzamiento de peso que hice el récord de España, yo tenía esperanza de que lo iba a hacer, porque la verdad es que este año me encontraba muy bien y tenía confianza. Dije, el de peso lo tengo que hacer y el de la longitud también tenía esperanza, pero al ser por la mañana es más difícil, ¿no? Estas pruebas son así muy explosivas y no eso. Y luego en el de España ya me salió era por la tarde la longitud, hice el récord de longitud en el Campeonato de España. O atleta Roberto Falla, velocista en épocas pasadas, batiu un récord galego da súa categoría en 50 metros valos. Pola súa parte, José Arufe mellorou a plusmarca galega de 800 metros. No circuito de Monterrei de Pereiro de Aguiar, en Ourense, disputouse o Campeonato Galego Escolar de Campo a Través, dentro dos Xogos Galegos Deportivos Escolares organizados pola Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia e a Federación Galega de Atletismo. As categorías corresponderon a Salevín, Infantil e Cadete. Os participantes clasificaron foron os 8 mellores individuais das fases provinciais da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra, así como os 3 mellores equipos que estiveron formados por un máximo de 6 e un mínimo de 4 corredores. A primeira carreira da mañán foi a de Alevíns Mulleres, con vitoria para Lucía Gómez, dos franciscanos de Lugo. En segundo lugar, Alba Vidal, do atletismo Vila de Cangas. A medalla de bronce foi para María Pérez, do Comesaña Sporting Club. Muy bien, es que muy complicada, pero bueno, bastante bien. O podio por equipos foi para o Comesaña Sporting Club, seguido por o Club Atletismo Afelou de Narón e o Centro de Estudios Salustiano Rei. Na prova albi masculina proclamouse campeón galego Naón Álvarez, do Centro Escolar Pintor Antonio, seguido por Atenet Agulló, do Clube Coruña Comarca, e terceiro Pedro Osorio, do Afelou Narón.
Na clasificación por equipos, vitoria para o atletismo Vila de Cangas. En segundo lugar, Limia, e o terceiro posto foi para o Comesaña Sporting Club. A atleta Iria Rodríguez do Club Atletismo Porriño gañou na carreira infantil, seguida por Ángela Fernández do Atletismo Cuntis e Laura Santos do Salustiano Rei. Sentime moi ben, pensei que iba a chover un pouco máis, daban bastante chuvia para este día, corrín ben, ao final doeume un pouco o xemelo. A clasificación por equipos estivo liderada polo Atletismo Cuntis, seguido do Vila de Cangas e Salustiano Rei. Na carreira infantil masculina, triunfo para Miguel González do Franciscanos de Lugo. En segundo lugar clasificouse Gerai Gómez do Valmiñor e terceiro Marcos Rosende do Atletismo Cuntis. Por equipos, vitoria da Sociedade Atlética Valmiñor, seguido polos Franciscanos de Lugo, Ría de Ferrol e Concepción Arenal. Na categoría cadete femenina, a medalla de ouro foi para Carmela Cardama, do Comesaña Sporting Club, seguida de Ángela González, do mesmo equipo. A terceira posición foi para Laura Resende, do Atletismo Cuntis. Pues la verdad es que la carrera estuvo bastante bien, ya había estado antes en el terreno y como es cross, es lo que más me gusta, me sentí muy cómoda. O podium por equipo compuxeron o Comesaña Sporting Club, Atletismo Cuntis e Sociedade Atlética Valmiñor. Na categoría cadete homes, vitoria de Miguel Otero do Atletismo Cuntis, seguido de Ero Duce do Ría de Ferrol Concepción Arenal e Iago Sotoén do Agándara. Bueno, pois a carreira ben, non? Estou contento de quedar campeón galego. E bueno, non, os rivales bastante bons. Pero foi un rival bo, un amigo tamén, un compañeiro bo. Bueno, ao final ganei el segundo, pero está ben. Por equipos, triunfo dos Franciscanos de Lugo, seguido polo Ría de Ferrol Concepción Arenal e Sociedade Atlética Valmiñor. O Pazo dos Deportes da Coruña foi sede do Campeonato de Galicia das categorías Benxamín, Alevín e Infantil, coa participación de centos de entusiastas atletas, moitos dos mesmos experimentando por primeira vez o contacto coa pista cuberta. O nivel de rexistros estableceronse 6 mellores marcas galegas, a cargo de Ramón González en altura 1.02, Ariana Gil en longitude 3.24 e Valeria Rodríguez en peso 5.30. Os tres corresponden á categoría Benxamín. Foi unha carreira bastante boa. Eu creo que puiden haber dado o tirón un pouquiño antes, pero está ben. O Tarico, que é o que quedou de segundo, deu moita guerra e, bueno, cansado.
Bueno, o fútbol ten algo que, non sei, me gusta moito máis, pero tamén me gusta moito pasalo ben cos meus compañeiros no campo outra vez. O alevín Atenet Agulló en 500 metros con un 26.45 foi o único en mellorar o récord galego da súa categoría, mentras que en infantís Laura Santos en 500 cunha marca de 1.23.08 e Estela Fernández en 50 balos con 8.83 tamén fixeron mellores marcas galegas. Bueno, pois a experiencia é moi positiva, vexo que hai unha participación, moita participación, e encima pois hai un bon nivel, é dicir que ven unhas pruebas con unha participación moi completa e encima un nivel, a cada un nivel moi bon, incluso se ve nas categorías menores en Benxamín e por aí pois unha técnica correndo que dá, bueno, é unha gozada ver os nenos competir.